Un ano máis repetirase esta imaxe. A Feira do Capón de Vilalba volve no Nadal cunhas cifras moi similares á anterior edición, con arredor de 60 criadores e 1.800 animais. Este ano en concreto non houve ningunha alta de criadores novos, mantéñense os criadores do ano pasado, e con respecto a volumen tamén de animales, pois a verdad que estamos en cifras prácticamente idénticas ao ano pasado. Unha das novidades respecto aos últimos anos é a data, xa que terá lugar o xoves 21, e contará co recoñecemento un ano máis ao mellor criador, a mellor cesta e o mellor par. Ás 9 da mañá entrarían, a partir das 8 hasta as 9 entrarían os capós no recinto feiral, e sobre as 10 da mañá, para non facer madrugar moito a xente, pois sobre as 10 da mañá abriríase ao público. A feira cobra máis importancia pola tramitación das indicacións xeográficas protexidas do Capón de Vilalba, un imprescindible en moitas casas durante o Nadal. Non é un proceso de cría de unha sola persoa, é un proceso de cría de toda unha familia durante moitos meses e un proceso de cría moi laborioso, polo tanto, o que costa un capón ben o vale. A Deputación de Lugo colabora con esta cita, que xa é un referente culinario cunha chega de 3.000 euros dentro do Plan Único. A Feira do Capón está datada suficientemente contrastada para saber que é culinariamente, gastronómicamente, probablemente seña a feira con máis solera e que todo o mundo está esperando cando chegan estas datas. Unha cita que se completará coas xornadas gastronómicas do Capón do 20 ao 23 de decembro.